fun pensando, aquí, anagnórise, é que estou aquí atascada nun párrafo que di tantas cousas que é impresionante. Saudade. Saudade en anagnórise. Nicolau di: magoábame pensar no tempo ido. Quero dicir, no tempo restado ás 8 horas que debía durar a nosa viaxe. O pasado. Vamos imaginar xa a liña, como unha liña entre Galicia e Madrid, que é onde van. Pero, xa o di tamén en anagnórise, non viaxamos no espazo, viaxamos a través do tempo, non? Daquela di, máis abaixo, ideas contraditorias amontoábanse tras dos meus ollos e loitaban por saír. Mais eran ideas da mesma forza. Ideas da mesma forza cando Spinoza tenta explicar como liñas, planos, figuras, desde a matemática, todo iso espiritual, todo iso que é metafísica. Spinoza como a outros, pero Spinoza, según eu, describe tamén filosofía da saudade en ética. El falaría do conatus dividido, onde o suxeito experimenta a polaridade absoluta do ser. A polaridade absoluta do ser ten que ver con ese tempo ido e ca lembranza e ten que ver co futuro e como actuamos no presente. Desde esa guía da razón. A min faime o sentido, pero lembrei, e aquí anotei eu agora para non atrapallarme no vídeo, e terá matices porque eu fixen un pouco de cabeza. Teixeira de Pascuais, portugués, que diría Risco, descóbrenos a saudade, a xeración nós, diría algo así como que a saudade é a unión dos contrarios. Sería dor pola ausencia e ledicia pola lembranza, operando ao mesmo tempo coa mesma intensidade, coa mesma potencia. En anagnórise tamén o atopamos cando el, nesa viaxe, que el xa di, viaxamos a través do tempo, e dio de paso pola casa dos avós e lembra a nai, pasa polo cine e lembra a moza. Teixeira de Pascuais. Aí o temos tamén. É dicir, dor pola ausencia e ledicia pola lembranza. Saudade. Vexo bastante aí guai. Estaría a idea matemática. Matemática aplicada á metafísica, ao espírito, àquelo que temos que buscarlle unha explicación, pero como que a razón non dá. E daquela lembrei a Castelao. Non emana do pasado nin se albisca no porvir, non é serva do tempo, é a eternidade. A eternidade como un momento presente. A min gústame moito cando eu fago dialogar a Castelao con Gadamer un horizonte no que xa estás inmersa. Nin é a historia, nin... E aquí, vectores. Como facemos para quedar na eternidade que nos dicía Castelao? Non ser servas do tempo. E aí eu creo que en anagnórise ideas contradictorias, pero da mesma intensidade. Agora, o tempo que xa pasou, tira. E o futuro tira. E tiran ca mesma intensidade. Busqueino, para podelo dicir ben, a ver se non me atrapallo. Mecánica física. Dous vectores opostos, pasado e futuro. De igual módulo, anulan o desprazamento lineal.
pero non anulan a enerxía, crean unha tensión absoluta. Aí o tes. O pasado e o futuro, cando tiran en ideas, como di aquí, como escribe María Victoria Moreno, da mesma intensidade, si, non permiten ser servas nin do pasado, nin do futuro, nin quedar nesa morriña, nesa nostalgia, nin estar na ansiedade polo porvir. Aí non é serva do tempo, aí é a eternidade. E isto tamén se pode explicar desde a filosofía da saudade, según eu, que son que non estou explicando, así. E anoteino eu para min, o quedar ti nesa eternidade, nese centro, que xa non permite o desprazamento lineal do teu espírito, estamos falando de metafísica, o presente libérase do reloxo cronolóxico. Ramón Piñeiro tamén fala da vivencia humana do tempo. Explica dunha forma así, bastante revirada, pero é iso. A túa vivencia do tempo non ten que ver co reloxo cronolóxico. Non é serva do tempo. E nada máis, estou atascada aquí en 2 párrafos. Pero paga a pena pensar niso. Porque sí, aquí tamén a conectas perfectamente coa famosa frase de Castelao, que dirá a xente, esta está pirada, pero a mí non me importa o que diga a xente. Di, por que faz isto? O de Eric Fromm. Facelo polo prazer de facelo. Polo prazer de pensalo e expresalo. Amor á vida. Dios, que bonito todo. Ai, como me dixo unha señora hai xa ben tempo, ti non tiñas que morrer nunca. Que sabia era aquela señora, Concho. É que tiña razón.